Pois dende o Colado do Vento estamos encantadas de poder contar con gardabosques aquí no noso territorio, porque coincidimos na necesidade da defensa do medio ambiente, desta auga e destes bosques que temos aquí, que é un verdadeiro tesouro neste momento de cambio climático que nos amenaza. Tamén consideramos moi importante que Gardabosques busque conservar a memoria do lugar, buscar reivindicar pois a memoria da familia que construiu estes muros durante tantas xeracións, a memoria da lingua que falaban. Aquí, pois Gardabosques está construindo un mundo mellor, de xustiza, de dignidade, e tamén é moi importante que busque dignificar as condicións de traballo das persoas que se van dedicar aquí, de tantas persoas que van traballar aquí e van ter unha oportunidade de ter unha vida laboral digna, que é algo que necesitamos neste territorio. Estaremos en contacto, pois facendo actividades, tecendo xuntas, recuperando tamén a memoria deste espazo que xa volve revivir, que nunca estivo abandonada esta aldea, pero sí estivo deshabitada e agora pois vai ser un punto de referencia da nosa zona.